Microcápsula. Entro nerviosa e impaciente no cuarto de baño. Saco do bolso o minúsculo envoltorio que apenas son quen de soster entre as miñas mans trementes. Cústame crer que algo tan pequeno agoche tanto poder. Fun ben advertida sobre a súa fragilidade. Debía ter especial coidado. Calquera golpe podería alterar o composto e inutilizalo por completo. Non me atrevo nin a considerar sequera a posibilidade de que algo así aconteza. A soa idea de ter que renunciar ao que anhelo atérrame. Observo con degar o paquete e antes de abrilo repaso mentalmente as instruccións recibidas. A microcápsula debe ser introducida baixo a unlla do dedo polgar. Despois, para facilitar a rápida absorción dos compostos, debe deitarse. En poucos segundos ficará dormida e, cando esperte, o proceso terase completado na súa totalidade. O momento que estou vivindo é tan importante que me demoro adrede nos prolegómenos, para gozalo con maior intensidade. Por iso agora mírome no espello e observo por última vez a imaxe que me devolve. A imaxe dun rostro perfecto, un artificio esculpido coa mestría dun artista, pero no que xa nada queda de min. Os meus ollos buscan un rasgo familiar que non atopan e, frustrados, van na procura da cápsula que sosteño entre os dedos. Sobre a cama xace o corpo dunha muller descoñecida. O seu rostro sulcado de profundas engurras, case sorrinte no seu hieratismo, recorda vagamente alguén. Mentres na radio, a voz flemática dun locutor calquera comeza o relato das noticias. A chamada inversión do proceso é un avance científico de Estado, rexeitado pola maioría. Hoxe por hoxe atópase en fase experimental, tratando de anular os graves efectos secundarios que, ao parecer, pode producir.